Vemos como aquel territorio marcado por o valor de uso da terra dá un cambio e a terra, que antes era un valor fundamental na economía, na sociedade, sobre todo rural galega, en toda Galicia, pois convírtese xa nunha mercadoría, convírtese xa en un solar no que se pode construir. E daquela política territorial que, a meu modo de ver, vai ou iba cara unha política sostible, lévanos polo camiño de todo o contrario. A partir da segunda mitad do século XX, aquela sociedade marcada pola necesidade de aproveitar ao máximo os recursos comenzou a mudar. As transformacións agrarias, por mor da inserción de Galicia nunha economía de mercado, motivaron cambio no tipo de actividade, o paso en distintas comarcas do predominio da agricultura e da gandería, a concentración parcelaria e a repoblación forestais, primeiro con piñeiros e máis recentemente con eucaliptos, xeraron importantes efectos territoriais. Por outra banda, os procesos de industrialización de certos sectores, caso de Burela, de Ferrol, da Coruña, de Vila García, de Pontevedra ou de Vigo, traixo consigo un aumento moi importante dos contornos urbanos. A poboación comenzou a migrar cara as cidades e vilas de Galicia. No caso de Santiago, por vía de exemplo, a capitalidade de Galicia motivou non só o crecemento da cidade, senón o de moitos lugares dos concellos vecinos. E aquela filosofía baseada na sostibilidade, no valor do uso da terra, diu paso a outra moi diferente, marcada polo valor de cambio, a terra como mercaduría. Debo decir, e iso sí que me convén aquí aclararlo, por si alguén está a matinar, que non estou a botar de menos, que estou a botar de menos unha Galicia ideal, bucólica, rural, en absoluto. Estou a botar, iso sí, de máis a falla daquela praxis que permitía un uso sostible da terra e que podería ser tomada como xeito de actuación nos novos procesos de urbanización que se puxeron en marcha na segunda mitade do século pasado e que continúan na actualidade. Porque na actualidade xa non interesa buscar o mellor sitio en función da súa potencialidade agronómica. Agora o chan xa non se valora en función da riqueza do solo, é simplemente un solar. Xa non importa se unha zona, se nunha zona hai ou non hai néboas, se hai ou non hai humedade, pénsase que a tecnoloxía abarranxa todo. Eso explica a expansión a modo de marea ou nebulosa das áreas urbanas ou do seu contorno, ou construir en lugares de risco, sin deixar espacios verdes, sin ter presente que as aguas, como digo o refrán, sempre voltan ao seu rego. A análise das diferentes imaxes, por exemplo, caso de Bertamiráns, a Clarón de Santiago, xa nos pode dar, pode se ver un bo exemplo. Aquí temos Bertamiráns no ano 56, e vemos perfectamente como por aquí pues, vai un rego, por aquí vai un torreguiño, e claro, pois o que se fai é, bueno, podía ser menos, e normalmente as terras a carón dos ríos son de menor calidade, e son máis baratiñas, pois que se fai, empeza a construir. E entón, maravilloso, chega aquí este río, non pode pasar. Chega aquí este río, non pode pasar. E entón, que cosa máis extraña? Hai inundacións. E algunha hasta se sorprende. Algunha se sorprende que cando baixa despois o garaxe casi afoga. Pero, oiga, usted que sabe que pensaba, que cando un se fai a casa a ver a carón do río, o río medra. Por iso dicía que sempre as aguas volven ao rego. Este é un bo exemplo do que nunca se devía ter permitido. Como se permite construir a carón de lugares de hidromorfía, de lugares máis húmedos, pero o caso que se fai. Ou fixémonos no caso do río Miño. Perdes ese valor que a agua tiña antes. O río era antiguamente un elemento que permitía pescar, que permitía beber, e eso di un que vivía no río Miño. E vivía no río Miño aguas abaixo de Ourense. Pero claro, agua corriente non mata xente. Oxe, podo estar morrendo de sede que non bebo no río Miño. E teóricamente está depurado. Bueno, pois porque din que está depurado que vai a beber, pero non bebería. Pero aquí se ve perfectamente en que se convirte o río. Vamos a ver máis adiante con máis devagar, pero aquí podemos ver como hasta o carón do río se construía a estrada, se fan canteiras, por supuesto, bueno, isto é bueno, non me sabe, depuración de aguas, se construye, o sea, os vales fluviais que eran sagrados,
non porque foran sagrados na mitoloxía galaica, sino porque eran zonas húmedas que había que conservar mellor para que foran prados, e dirán incluso madeira, van a estar ocupados totalmente. Vemos como entonces podemos ver como moito lugar de Galicia en Terra Medrar, podíamos por centros de exemplos da cedeira inicial, e non é o peor exemplo a cedeira, vai medrando cada vez máis cara ao terreo. Podemos ver que do tú inicial como se vai distribuindo por todo o territorio, cada vez a organización é maior, e a medida que nos imos achegando a cidades vese como a desfeita, e digo desfeita urbanística máis clara, porque aquí, no caso da Coruña, se é difícil ver o que é rural, o que é urbano, o que é rurbano, o que son parcelas de cultivo, vese claramente o que é o caos, e no caso, podíamos dicir o mismo no caso de Ourense, ou que dicir no caso de Vigo, non? Un bo exemplo de planificación racional do territorio. Está claro, pois, que un dos elementos que habría que pôr en marcha é algo que tamén xurde do que é a política de río, que son a Xenda 21, para levar a cabo políticas ambientais na distinta cidade de Galicia, pero hasta ahora os resultados tampouco vin que dirán pois moito, moito fruto. Podemos seguir vendo outro elemento importante, que aquel manexo da agua, que era un manexo en donde a agua tiña un papel fundamental dentro da economía campesiña, ahora o río xa non é aquel pois corrente de agua continua que ten a fonte en un lugar, confluye en outro río, desemboca no mar, senón que o río se considera pois como unha escala de agua que hai que sacar de máximo proveito. E a partir dos anos 50 empezas a construir o que a toda unha serie de encoros. O primeiro vai ser o encoro das Conchas, e a partir dai vai se enchendo. Aí vemos os encoros existentes ata 1950. Aquí, os que se construyen entre 1951 e 1960, 61-70, 71-80, 81-90, vemos como paulatinamente e posteriores a 90. Non sei si teñen paciencia, miren, pero eu creo que xa quedan poucos ríos que non teñan en cor. Creo que queda o Lérez todavía. Me parece que Doledes, que non se enteren moi pronto, xa deben saber, non? Pero supoño que o Doledes cumple de toca, non? Doledes, non sei se queda algún aquí por Bergantiño. Seis mil centrais. Bueno, sí. Que aquí non estaba mil centrais, ollo, eh? Aí están solamente os encoros. Todavía non tuvemos, teño que porlle sobre en riba do mapa al mil centrais, que é o seguinte paso. Primeiro construíronse centrais, construíronse en grandes encoros, e agora o que se está a construir pois toda unha serie de mini centrais, e como non podía ser menos, os cambios territoriales foron importantes. Aí temos o caso de Castelo, como era a veiga de Castelo no ano 56, como, bueno, era xa a veiga de Castelo no ano 83. Eu non sei hasta que punto, bueno, supoño que hoxe en día non estaría feito isto, que non supón, non son tamén moi optimista, pero en principio posiblemente hubiera pois, sido moi distinto, hubiera sido diferente a situación nos anos 56, nos anos 60, pese a que é aí onde empeza moito da loita contra o tema dos encoros, pero ao final, e eso vivino como neno, vivino como fillo de labregos da do Ribeiro, pois realmente foi dramático, porque as mellores veigas, que ademais tiñan unha fertilidade enorme, foron asulagadas, sobre todo que esta zona de aquí, esta zona de Castelo de Vigo. Ou podemos ver aquí no caso de Porto de Mouros, o mismo, pois, como había este río que se convirte pois, en unha presa para producir enerxía eléctrica, sin, ademais, sin que, digamos que a construcción das dos encoros repercutira positivamente nos afectados, porque a construcción dos encoros pois supuxo a producción eléctrica que despois iba pois, para o Salto do Xiro, para a Fenosa, pero en absoluto os pensamos que quedaron sin terras se viron favorecidos. Ben, e non solamente os encoros, porque tamén
destruir esa paisaxe. E aquí temos un bo exemplo. Isto era, non sei en que ano saquei a diapositiva, pero este era a fervenza dos xallas cando funcionaba. Este é o xalla na actualidade. Xa sei que, como este é un país maravilloso, durante o Brau se inaugurou unha fervenza, o señor presidente inaugurou a fervenza dos xallas para que funcione unha hora, pero me parece unha tomadura de pelo, porque realmente non sei se aquí se fixan vostedes que o caudal ecolóxico, que o 10% do caudal non existe, eh? Aquí tiña que caer agua independientemente de que era un encor, o sea que ábrase de vez en cando para disfrute e solaz dos que veñen de Madrid para ver iso. E iso que sufrimos no caso da agua, estamos a ver a outros niveis. En certa medida tamén mencionadas con agua, como é o caso das turbeiras. A esquerda temos o que era Chan de Lamoso, a seda de Xistral, as turbeiras de cobertor máis espectaculares do sur de Europa, auténticas reliquias e auténticos arquivos xeoquímicos que permiten reconstruir os cambios climáticos ao longo do tempo. E pese a todo, isto é o momento actual. Enriba das turbeiras, enriba de lugares dun valor fundamental de tipo ecolóxico, pois construíronse os muiños de vento. E xunto ao anterior, outro elemento que interrumpe nos anos 50, 60, dentro do que é a destrución territorial de Galicia, só é a concentración parcelaria. A concesión parcelaria faise cos criterios de Castilla, non se fan cos criterios de Galicia. Entón, o que se fai é arrasar con todo e facer parcelas. A veces, en lugares en donde está demostrado que o número de campesiños que hai é escaso. E que casualidade, en lugares de enorme valor ecolóxico e paisaxístico, e que, se ninguén o evita, se convertirán en que? En hermosas parcelas, para poder construir chalés. Aquí temos o caso da Lagoa de Traba, de como estaba, que xa empezaba a facerse no ano 83 e como está na actualidade. Ni siquiera se tuvo detalle de deixar unha zona de protección, de tal maneira que se chega exactamente á saída da Lagoa e xa se pode ver como estas zonas húmedas estaban desaparecendo, como pouco a pouco se vai a ir perdendo uno destos lugares que, ademais, non só son interesantes do punto de vista natural e que tamén do punto de vista económico, porque eran lagoas costeiras en donde se está formando fitoplancton que vai ser básico para a alimentación dos peixes. E é algo que hai que meterle na cabeza a xente, que as marismas e as lagoas non son zonas, non son charcas inmundas, sino que son lugares de enorme interés ecolóxico e evidentemente económico, porque van a permitir que a riqueza da plataforma costeira sea maior. E se na zona de Traba está claro, aquí vemos o mellor exemplo dun paisaxe castelán, como é a línea, en donde veíamos como as aldeas estaban pegadiñas ao monte para evitar a humedade, e o que se fai o paso da Lagoa de Antela a esta zona de secada na actualidade. Aquí podemos ver como o antigo sistema de meandros do río Limia pois tamén desaparece. Nun libro no que tuve o orgullo de participar, que a Limia Memoria Sulagaba, pode ser moi ben toda a evolución deste paso de o que era a lagoa das máis grandes do Estado e, de logo, a máis grande de Galicia, o que na actualidade. Pero estou seguro que os arqueólogos do futuro van a tolear, porque cando algún día fagan aquí un sondaxe, van ver que primeiro unha lagoa e depois da lagoa, pois, hubo cultivos e ora hai regadío. O sea, estás regando o río dunha lagoa. Ben, tolea, seguro. Pero este é un exemplo de como se fixeron. É certo que eran outras épocas, pero tamén é certo que se podía intentar millorar o sistema regenerando zonas da lagoa para dar máis humedade na zona e aumentar o freático mediante pequenos encoros nos canles para que ao subir o freático poder chegar a agua mellor sin ter que fazer inmensas obras de gastos no que é o manexo de agua, que non sei se serán ou non moi rendibles en vista do problema con as pantallas que hai na línea. E a costa, que decir, a costa vais urbanizando e a veces é inevitable, pero a veces non tanto, porque está claro que Vigo medra e Vigo vai aumentando. Eu supoño que o próximo paso xa chegar aquí a Cangas.
Alguns xa estaban pensando, xa non é problema, isto se enchese todo de terra. Pero, eu creo que outro caso é a zona do Porto Deportivo, como é o caso de Xilga, en donde vale o problema de erosión. E o problema de erosión está motivado, sin dúbida alguna, por non facer as cousas sabendo o que se fai, por construir sin saber o que se construye, sin saber como son a deriva de sedimentos, como son as corrientes, como son as mareas, como a area vai de un sitio a outro. E ora, oigo un día, tal vez, non sei se foi o alcalde, dicía que non había problema, se marchaba a área, botábase lle máis. A mí me parece a resposta dun novo rico, porque o día que a Europa deixe de mandar cartos, supoño que haber área onde se trae. Porque a área, outros problemas graves que hai, é que como hai encoros, ou haber encoros, o río non leva a área ao mar, e o non haber área ao mar, de onde se trae a área? Do Sáhara. A mellor sí, non me sorprendería. Bueno, esperemos que esta paisaxe litoral, que podía ser un exemplo de como todavía perviven o litoral áreas bastante ben conservadas, como o caso de Carnota, pois non se convirta en isto, porque, ao fin e ao cabo, o mesmo sistema. Sistema de playas, sistema de dunas, aquí supoño que habría dunas, que vale, xa non hai. Que vai pasar se sube o nivel do mar? Porque o nivel do mar, deixando ao lado o problema de se é inducido ou non o cambio climático existe, xa cambiou o clima noutros momentos, xa tivemos nivel do mar máis alto noutros momentos, por exemplo, hai uns 5.000 anos, o mar pode subir, e que vai pasar se sube o mar? Se sube o mar, evidentemente, se nós temos unha área de protección, vai haber unha migración cara ao interior dos sistemas dunares. Pero, evidentemente, aquí, se sube o mar, a playa vai para arriba e, bueno, convertiremos en moitas Venecias algúns dos lugares da costa de Gante. E aí vemos outro exemplo de manexo inaxeitado. Aí vemos o que era a lagoa Frouxeira, Mandomiño. O que era a lagoa era todo isto por aquí, máis ou menos. E xa vemos como se construye. Se construye e, bueno, para que non se proteste, o que se fai é asfaltar isto. Con cual isto se sigue construindo. O sea, hai unha política que a mí me parece incorrecta, que é de santificar os desastres. Non, como xa estaba feito, claro, que como a canteira estaba aberta, entón como estaba aberta a canteira, xa non importa. Non, como xa estaba feito isto, non a mí está. Estaba feito, está mal feito. Como supoño que é un tema que se vai hablar aquí en outro día, que se vai falar aquí en outro día, xa non entro, pero creo que en Pontevedra é un bom exemplo. Aí se pode ver como se vai urbanizando o territorio. Aquí temos outra vista do que sería a zona da Frouxeira. Aí o núcleo primitivo estaría tamén por aquí, máis ou menos nestas zonas, e isto vai medrando a partir dos anos 60. E aquí se pode ver como as parcelas, moitas destas eran parcelas de concesión parcelaria, se convirten en zonas desde parasolares. Exactamente o que se intentaba facer, ou se intenta facer en outros moitos lugares de Galicia. Que decir das pistas? Eu creo que Galicia é o país das pistas. Bueno, aquí falta unha cousa, non sei que ya pinto aquí mal e da que sea, porque despois de que estuve aquí, isto ya hai aquí molinitos, O sea, que isto xa está adornado, non? Pero, bueno, xa fixaron as pistas antes, pois se despois viñan... Ou hai máis pistas, non? Supoño, porque xa están marchea de moído. Entón, as pistas é outro problema grave xa en Galicia, porque non só se fan pistas para chegar ao sitio, eu creo que se fan pistas para gastar cartos. E se non invito a alguna que se vaya por algunhas pistas do Courel, e vai ver que hai un momento que chega a ningún, chega a un campo. Home, eu non creo que sean tan amables de facer unha pista para un paisano, non? Bueno, pois, vayan vostedes por a estrada que vai de Seoane cara a zona de... Onde está o mosteiro, digamos? Ah! Antes de Sarria. Desamos, a subir a Pedra Frita, hai unha pista asfaltada, vayan con ela, van chegar a unha casa. Ou tiña moita forza o dono da casa, ou había que gastar cartos para asfaltar aí. Vayan vostedes a correr, que vayan, camiñen a carón da Lagoa Lucenza. Fixeronlle 4, 5, 6 pistas que non valen para nada. Fixeron pistas que van por toda a parte de arriba do Courel. Fixeron unha estrada, que iba por toda a arriba da Serra de Queixo. E dicían que era co finalidade de que atraer turismo de montaña de portugueses. O sea, a 1700 metros en inverno con neve, cando iban a esquiar, iban a pasar por arriba da neve. Pero que mente privilexiada estaba detrás.
Ahora queren facer, como vai moi ben a estación de montaña de Manzaneda, ahora queren facer unha estación de montaña entre vincas, destrozando un dos vales máis fermosos que o val de o Alto Xares, o val de Vilanova, o val de Aponte. Para que? Para que paguemos todos a base de impostos, para que mañá este outra vez arruinada. Pero malo é que despois non se poda recuperar nada. Quero dicir que o tema das pistas e todo este tipo de temas accesorios é realmente preocupante. Ben, podíamos seguir, pero eu creo que se non me despisto vou aquí. Ben, eu creo que non cabe dúbida máis que o desastre do Prestige puxo arriba da mesa os problemas vencellados, o tipo de política ambiental que se está a levar a cabo en Galicia. Por certo, isto é a playa de la Liña Limpia. Pero logramos que nos fixeran caso que actuaran de outra maneira, pero esta era a playa de la Limpia, O sea, non hai petróleo, están esplendorosos, se o dixo o trío. Entón, a falla de planificación ambiental está a provocar importantes impactos. O culto á rendabilidade fácil pon sempre nun segundo plano o tema ambiental e iso vese con claridade cando analizamos a política de canteiras, de augas, a política forestal, de conservación, de xestión de espacios naturais, de costa. Dito anterior, e isto é importante, aquí se pode ver como se están masacrando sistemas dunares, podemos ver o caso de Corrubedo. Isto sería Corrubedo sin as unidades ambientais da zona, a playa, a duna móvil, o campo dunar, a zona da marisma, sistemas dunares fixados. Por aquí había máis elementos, como os temas a zona de Coídos, e isto é pois un sitio onde o enclave onde está. E isto que van ver vostedes é un parque natural protegido. Ou seja, que o único que se lle ocurre, e isto é un bo exemplo da política ambiental en Galicia, é facer, por fin logramos, e van a quitar. Pero aí gastaron, non podo decir a cantidad porque non a sei, pero moitos euros. Fixeron unha pista para atraer unha pasarela, para atraer a xente hasta a duna. Ben, eu sei que é unha tentación chegar ali e tirarse, pero hai que reconocer unha cousa, que esta duna, no mapa de Fontán, de final do século XIX, tiña unha altura de 60 metros. Hoxe, e podo dicir, porque fixemos un levantamento topográfico con 3.000 puntos, ten 20 metros. Se seguimos tirándonos por ela, o que vamos lograr que se espachurre. Porque vai querer caer unha duna máis que móvil espachurrada. E se seguimos pondo pasarelas, que máis, como tamén sempre se fai a caso as investigacións que se levaron a cabo, sempre se fai o perfecto. Ou seja, puxeron a pasarela, como non podía ser menos, por lugar onde ven o vento, onde trae area, consecuencia, que a pasarela desaparece. E entón, para arreglarlo, metes unha maquininha de vez en cando para quitar area. O sea, todo unha política ambiental sostible, como poden ver. E a Baixa ve que está perfectamente artellado o sistema e a xente vai, bueno, como queremos urbanizar o monte, facemos cousas como estas. Ben, dito pois o anterior, volvo a insistir de novo que se pode pensar que un está anclado no pasado. E é que a Baixa un día dixeron que era un romántico. Bueno, pois se defenderías que ser un romántico, ser un romántico, un pasado. Inmerso nun romanticismo decimonónico, que non leva a ningunes, nada disso. Estou a favor das enerxías limpias, mas si estou en contra de como se estragaron e se seguen a estragar os ríos con grandes presas ou como se está a tratar a falsa litoral. Tampouco estou en contra da enerxía eólica, mas sí que estou en contra de que os moinhos de vento se emplacen en calisquer lugar sin ter en conta para nada o valor natural ou cultural dun sector. Por exemplo, alguén non se decatou que o sistema de sedes, o sistema de muros, é un patrimonio cultural. É un resto que temos aí dunha actividade agraria. Os que coñecen Irlanda, que venden en Irlanda? Os muriños a beira do mar. E aquí non, aquí, como é viejo, isto xa é antigo, hai que arrasar con ele. Tampouco, pois, estou en contra da enerxía eólica, pero estou estar en contra de que se este pondo un moinho en cada esquina. Tampouco teño nada en contra da conexión parcelaria, en principio, sempre que se faga a partires da base de que existe unha paisaxe herdada
patrimonio cultural que debe ser preservado. Está puesto en conta las canteras abertas para explotar granito, lousa ou cuarzo, mas sí de que se abran de xeito discriminado en calquer lugar, en ocasión sin licencia e sin ninguna política planificada de restauración de escombreiras, de conservación das canas de agua, de minimización dos impactos visuais, ni tampouco estou en conta da explotación dos recursos mariños, que día a día van ocupando o litoral, mas sí de que se sigan a destruir espacios singulares, únicos, cando existen outros moitos lugares ao longo dos 1.400 km de costa. Porque primeiro, viuse afectado Cabo Vilán, a carón de Cabo Vilán fixos esta cousa. A máis coa mentira de decir que iba a dar moitísimos postos de traballo. Está dando 15 postos de traballo. 15. Que, por certo, dos 15, gustaríame saber cantos son dali da zona. E primeiro é Cabo Vilán, e agora xa están con Cabo Torillán, e detrás irán de cabo en cabo, porque ademais, como son terras de pouco interés agronómico, que teñen entrada de agua por un lado e saída por outro, maravilla das maravillas. É evidente, pois, que en Galicia, remato, pasouse dunha estruturación territorial feita a partir de necesidades primarias, materializadas en lugares onde traballar, fabricar, producir, habitar, que se centraba nun territorio moi concreto, a outra moito máis complexa, marcada por as mesmas necesidades vitais de traballar, fabricar, producir, habitar, máis tamén necesidades de ocio que dieron lugar a xénese de novos espacios e, consecuentemente, de novas vías de comunicación. Deste xeito, se ven perviven áreas, como acabamos de ver, nas que as unidades de paisaxe seguen a ser moi semellantes ás do pasado, a millora da accesibilidade permite tanto a saída como a chegada de persoas, polo que sempre teñen no seu interior o xérmolo do cambio e da transformación. Xunto a elas, aparecen outras nas que a concentración de actividades e da poboación motivan o seu crecemento continuo. É o caso da faixa litoral ou do entorno das cidades. Como se pode ver, a maiorande parte da poboación sitúase, sobre todo, na entorno das cidades, das vilas e na faixa litoral. A concentración da poboación galega na faixa costeira, fundamentalmente, está a provocar importantes cambios territoriales. Por iso parece evidente que un uso sostible debe basarse nunha ordenación racional e integral do territorio, o que supón a necesidade, no modo de ver, de xerar un plan xeral territorial de Galicia, posiblemente unha lei de protección da paisaxe, como máxima expresión conceptual escénica, que xere de dinámicas encaminhadas a actuar en función da potencialidade natural ou social das diferentes regións, preservando da degradación aqueles lugares que polo seu interés natural ou cultural deben ser protegidos. Unha política que teña presente que os habitantes de hoxe en día non somos máis como simples usuarios que debemos deixar o territorio en semellantes ou mellores condicións do uso que as que recibiron dos seus antepasados. Unha política na que se impliquen todos os axentes sociais, cousa que ata agora non sucedeu, porque no ente presente, e pese a todas as campañas que intente dicir o contrario, dende a miña modesta opinión, a política ambiental que se está a seguir na actualidade en Galicia é o mellor exemplo da non sostibilidade. Moitas gracias. Abrimos agora a quenda de intervencións para que comentedes o que queirades ou preguntedes o que vos parece oportuno. Hai un micro a disposición de quen queira intervir. Hola, boas tardes. Quería facer dúas preguntas, ou vamos, máis que nada para facer dúas cuestións. Vostede foi profesor de ensino medio, antes de profesor de universidade. A este respecto, qual é a súa opinión sobre o ensino da xeografía? Estou pensando na clase que acaba de dar vostede, non? Con toda esta capacidade expresiva, non? Para comprender a vinculación co territorio, eu creo que hasta un neno pequeno podía comprender. Vendo este didactismo que usted aplicou aquí,
¿Cree que está suficientemente integrado nos plan de ensino a comprensión para que desde pequenos seamos capaces de poner en valor o territorio no que vivimos? E, por outra parte, me gustaría tamén que me dera a súa opinión con respecto a este último proceso que vostede analizou, que é a desertización do interior, singularmente de Ourense, Lugo, pero tamén o interior de Coruña e de Pontevedra. ¿Cuál sería a alternativa para esos terreos? Porque un deles, evidentemente, poden ser campos de golf e outras maravillas, non? Bueno, empezo maravillas entre comillas. Empezo con a segunda. Eu creo que unha dos valores fundamentais do que é o territorio galego é a diversidade de paisaxe. E creo que un dos principais patrimonios que temos é a paisaxe. A prova está que, cando se fai inquéritos a xente que ven a Galicia, e se pregunta por que ven, realmente din que o elemento fundamental é a paisaxe. Eu sempre pensei que viñan a comer, pero realmente ven e dicen, falan da paisaxe, non sei que é como ven verde, pero bueno, teóricamente ven para a paisaxe. E en cambio, estáse perdendo a diversidade paisaxística. Por que? Porque cando se vai, a medida que se vai despobando o que é a Galicia interior, a Galicia central e oriental, o que está avanzando é o bosque, non é malo que avance o bosque, pero iso o que fai é que se perda realmente biodiversidade, se perda sobre todo elementos perceptuais e paisaxísticos. Eu creo que a solución sería revitalizar revitalizar de xeito claro e decidido que son, polo menos, certas zonas, non sei se todo, pero moitas zonas do que é a Galicia interior. Como? Pois mediante sistemas de pôr en valor e en uso, o que son pois, a riqueza forestal, a riqueza paisaxística, as aguas, etc. Ata agora, tamén, polo que veixo, é pese que se puxeron en marcha toda a serie de planes, porque planes líderes e planes poder iban encabellados por ese sendeiro. E, en cambio, sigue habendo unha fuxida da xente. É complexo. Outro día, nun debate que tuve na televisión, tratamos este tema. É unha verdad que caín ali de rebote porque non quixo ninguén. Pero reconozco que non é un tema, que eu traballo exactamente o tema. Pero visto como galego da pé, como persoa que patea normalmente zonas que están abandonando, é que a xente non valora o lugar onde vive. Para nós se pode ser moi bonito ir a Ancares, ir a Corella, ir a Queixa, pero eles están fartos de comer paisaxe. A frase que máis me repetían a min cando eu facía a miña tese na sala de Queixa, cando me preguntaban que facía ali, eu lhe dicía, bueno, estou aquí vendo que hai por aquí, porque realmente non ia dicir que estaba facendo un estudio xeomorfolóxico, porque tamén era... Entón dicía, no, estou vendo porque va a ver por aquí, a ver as pedras e tal. Sempre dicía, aquí non hai nada que ver. A nós tíanos que pagar por vivir aquí. O sea, hai un desprecio do que por parte dos propios habitantes, porque a vida é dura, pode ser moi bonito ver aí desde fora, pero é realmente dura. Entón eu creo que a única maneira é por políticas de desenvolvemento local que mediante o que sean elementos singulares, cando pode ser un entorno natural valioso, etnográfico, como pode ser, porque no caso dos oscos pode ser interesante. Eu creo que había que haber políticas imaginativas e hai personas que traballan no tema. Pero creo que vai ser malo si todo se convirte en bosque. Non que sea malo, a ver si se vende. ¿No? Pero digo que sería moi interesante que se sigan mantendo, preservando esa diversidade. Que podelo ver aquí nesta foto que todavía está aí. Isto son os Ancares en outono. Ese cromatismo que aparece aí deixará de aparecer no intre que o bosque vai avanzando. Porque aquí aparecen pois, as cores marrón do que son os fentos, aparecen estas amarelas que son pois, os... Non me salaba. Non sei, son bidueiros. Non sei, pode ser bidueiros. Creo que non son bidueiros. Bueno, imaginaos sean bidueiros. Isto que son os cantireos, os ácero. Bueno, pois isto parvo, Bueno, non me salva a palabra. Estos son xestas, aquí aparece, pois, o que... Estos que son bidueiros, estes aquí son bidueiros, estes aquí. Pero, bueno, que aquí, en caso, digo que hai unha riqueza que xurde precisamente de que había que se vai abandonando as parcelas de cultivo, vai ser colonizado por a vegetación, por iso hai este puzzle. Entón, digo que había que por política realmente que hasta agora, eu creo que non se puxeron, porque se puxe foi gastar moito dinheiro por líderes e progres en fazer casas de turismo rural, pero sin que levara acompañado un plan de uso e xestión daquela zona. Pois a formación de guías locais, por exemplo, a formación de persoas que poderan a veces a funcionar como guías,
a facer un plan de divulgación de certos lugares que a meu modo non se fixe. E respecto á primeira pregunta, bueno, eu levo fora de secundaria, en de que afortunadamente teño moito contacto coa xente de secundaria desde sempre, teño moitos anos. Eu se falo da miña época, eu en parte intentei que eso se cambiara, porque para ben ou para mal, eu fun o redactor de o que era o diseño curricular base de xeografía na secundaria e tamén con Xosé Manuel Souto na xeografía de España. Entonces, creo que na última reforma nos borraron del mapa porque éramos moi avanzados e voltouse a xeografía de sempre. Nos o que intentábamos era precisamente analizar problemas territoriais, que a xente se plantexase problemas doutro xeito distinto o que é a xeografía regional, de ríos, montes e montañas. Polo que podo ver, e desde logo polo que podo ver no caso concreto da prova de selectividade, me parece que se vai polo camiño contrario que eu intentaba explicar, o que nos intentábamos tamén desde a Sociedade Galega de Xeografía facer, que era que os rapaces, como di sempre meu amigo Casimiro, me dixo, tuveran, seguindo a debes, cabezas ben feitas e non cabezas ben chidas. Pero, insisto, me dá a impresión de que se volve cara atrás. Eu creo que era interesante traballar a paisaxe, pero non en primaria, eu sempre mo puxen a que fora en primaria, porque a paisaxe é tremendamente unha abstracción, co cual é moi complexo. En primaria podías traballar elementos da paisaxe, o papel da agua, o papel da rocha, o papel dos seres humanos, etc., para despois desembocar xa en secundaria e bacharelato nunha analítica máis de paisaxe. Por iso, cando eu fixera a parte de xeografía do DCB, falaba das dinámicas ecoxeográficas, de ver como se relacionaban no territorio pois, factores físicos e factores humanos. Pero, bueno, supoño que afortunadamente no ensino haberá xente que vaya por aquí, seguro que vai por este camiño, ainda que non sea fácil, pero vai ser moi complicado, e isto falamos, e veixo aquí unha xente da que falamos, e ainda non fai moito tempo en Vigo, por exemplo, vai ser dato moi complexo, porque depois hai unha prova de selectividade que van a preguntar, pois que vos se chama aquel cabo, que non entende nada, que se xa vai con cousas, pero se fai unhas preguntas que non van por aí, por ese camiño. Era máis partidario de facer un tipo de dossier, onde dándolle material o aluno fora capaz de facer unha interpretación, pois en este caso se quedou imaxes, textos de unha zona de Galicia, poderán falar de como é o territorio en ese caso, non? De que problemas hai, de como está construído, que elementos son dominantes, son físicos e son humanos, si domina o que sobra. Non? Pero, sinceramente, non conheço o tema. Non? O desexo sería que se pudiera traballar así. Boas tardes. Quería preguntar algo sobre os socalcos concreto, non? Que eu vin que se están recuperando no Vivei cantidade deles. O que non sei é o proceso que se está seguindo, de unha maneira con que se vai, que estaban terras a bravo, que se volven outra vez a ter socalcos con vinda. Sí, o socalco, vamos a ver, o socalco realmente o que se fai é unha ladeira que se reconstruye, faise un muro e tanto suelo antrópico. O que lle aportaban era aportarlle o solo, aportabanlle materia orgánica, normalmente estrume, non? Quedan moitos abandonados, pero posiblemente ahora, coa recuperación que hai do tema do viño, non? Sobre todo da Mencía, na zona do Vivei, pois sí que posiblemente que se estén regenerando. O único que hai que facer é botarlle outra vez esterco, non? Porque realmente, iso dicía moi ben o profesor Guitián Ojea fai xa anos, que, e iso é unha pregunta que se pode facer en Miguel Casi a Paco Díaz Cierros, que é edafólogo. Unha vez que un socalco se abandona, sigue un pouco a evolución que teria un sistema natural. Cando se volve a botar esterco, volvense a regenerar. O problema non será tanto aquí. Por exemplo, no mundo mediterráneo, o problema é que cando se abandona un socalco, se empeza a desmoronar, empeza a caer, porque hai moitos problemas, hai yesos, entón se empeza a producirse o que son erosión de subfusión, especialmente esa agua por debaixo, bueno, van caen, ¿no? Pero aquí neste caso normalmente non, ainda se poden ver, pois como hai socalcos, pois están cubertos de, a zona de socalcos, están cubertos de soutos, ou de soutos ou de carballos, e que siguen en pé. Por exemplo, se non se chega hasta
a Santa Cristina de Ribado Sil, ve como en torno que era o mosteiro, os antigos sucalcos ahora están cobertos de souto de castaña. Entón, eu creo que se están recuperando polo tema do viñedo. O que pasa é que hai algúns que é tremendamente difícil de cultivar. Ora ben, outro día que pasei polos de Belesar, pola zona do Miño, fixeime nun detalle, e agora teñen cinta transportadoras, o sea, todo aquel sistema que había antes, que había que subir cos culeiros da baixo arriba, que era moi complexo, o que levaba que a veces os lagares estuveran nas propias cabanas, pois subía a subiña, pois subía a uva, ahora eso cambiou, o sea, que posiblemente o feito de que haya maquinaria máis cativa que permita cultivar, e sobre todo que despois a facilidade de subir a baixar está facendo que, alo menos na zona de ali, me parece que foi, non sei se foi, sí, por a zona de Belesar, que se estén regenerando. Sí. E é bo, porque eu creo que é unha paisaxe espectacular. O sea, se eu tuvera que... Se a mí se me di... E donde podo ir a ver algo espectacular? Digo que se mete un polo Cañón do Sil ou do Vivei. Porque realmente vale a pena ver todo aquele sistema, baixar as ermitas, ir todo que... camiñando, por ahora hai un camiño que vai desde as ermitas que sai cara a un coro do Bao, eso é unha auténtica maravilla. A máis, quedan todavía resto do que era o cultivo das oliveiras, os antigos muiños de aceite, por exemplo, en Peites, na zona de Figueiredo, hai toda unha serie de zonas aí realmente moi interesantes. Encantoume escoitar e mirar todo o que trouxeches e efectivamente comparto contigo eso que, en fin, que poñemos en valor esta paisaxe ou non queda nada. A última vez foi no Caurel e ti sabes tamén como a min que ali hai unha canteira, non? Que lle abriron agora en un par de curvas de arriba de Xoanes. Eso, que é unha barbaridade, unha cousa na miña vida, unha cousa como un par de bofetadas que che dan, non respondes ali. Pero falando coa persona, a xente de Xoanes decía, oye, son 80 postos de traballo, 70, 80, estamos fartos, que che decían aquí en Xandrexa, a ver quen vive aquí no inverno, vos vides un día, etc. Entón, unha de dúas, o plantexo, pero seriamente, ou convirtes o Caurel, ou Fones e Mirades, nun parque temático, que lle pagas efectivamente por vivir ali, ou borramos coa goma de borrar para sempre xa máis, e convertimos todo en parcelas, se hai un encoro, hai un encoro, se hai, digamos, esquiacuático e esquiacuático, se jodemos todo, jodemos todo. Quero xa dicir que alternativas serias falando coa xente que vive nestes sitios son poucas, salvo que lle deras un sueldo por vivir como viviron os seus avós. E ao mellor así ainda habría xente que se levantaría dicindo que non ten liberdade para facer o que salga do carallo. Sí ou non? Sí, o que pasa é que no caso do Courel, vamos a ver, o caso das canteiras, o problema do Corel é cando se permite abrir a primeira canteira coa pala. Porque en ese momento genérase, non, xa, pero se podía ter feito noutro sitio, que hai un parque mineiro no Caurel, que é a outra parte de Vilar Bacú. Todo iso que habrá que decir é o de sempre. Habrá que delimitar zonas. Hai zonas en donde se podrá instalar unha canteira e zonas que non. E se se instala a canteira, non como esta empezou sin licencia, está sin licencia. Que conste, como habéis dicho isto públicamente, me amenazaron moi fuertemente a presidenta da Cámara de Comercio Mineiro e dixen que saliríamos a luz pública que o debatía. E, efectivamente, eu non me dicía que todas as canteiras eran ilegais, estou dicindo que había canteiras ilegais. E eu sabía que era ilegal porque o alcalde de Folgoso acababa de dicir que era ilegal, que intentaba e se legalizaba, que se pagaban impostos e demais. Claro, ahora hai 80 persoas, pero que esa canteira nunca se deu aberta aí. Se pude haber aberto onde estaba, xa aberta outra. Porque senón, como temos unha banda de lousas na baixo arriba, chegamos a Francia, O sea, se o problema da canteira, o sea, a quen non lle gusta as casas de terra? O problema é donde se ponen, estamos no mismo, hai que facer un plan, dicir aquí sí, aquí non. E no caso do Cobrera, ademais, levanse gastando millóns e millóns para pôr en marcha planes do Cobrera. Eu quixera que algún día se fixera algún tipo de autoría, porque a ver onde está ese dinheiro. Sempre se fan planes de non sei que, planes, e non son planes de 100 pesetas, Entón, o primeiro que habría que facer era, por exemplo, reconstruir ese cedo. Bueno, e que se fixo en torno a ese cedo? Nada. O sea, os que te estifan, se fixo, reconstruir unha aldea, en torno á aldea habrá que generar algo. Habrá que facer un plan de uso, o problema está, a meu modo de ver, é que nunha zona deprimida, non lle podo dicir que non haya
que non se faga nada porque a xente tamén quere comer. E os urbanitas que vamos ali, me gusta ver moito aquilo, pero ten dereito a comer, de acordo. Pero si que se pode, digamos, por exemplo, a zona de Casallo e a zona claramente mineira, pois digamos, a zona mineira. A zona de Curel, deixemos tamén aí. Pero si sabes que abriuse a de Santa Eufemia, pero estaba solicitada unha para Romeo, outra para Escrita, outra para... E había un montón de canteiras que se paralizaron, aí en parte, pero tamén é certo que si empezan a abrir, é moi difícil, porque o Curel non tiña un plan de protección moi especial, os creo que non tiña plan de protección ningún, a normas subsidiarias que por eso sí que se podrían paralizar. Entón, o que estou dicindo é que hai que racionalizar os usos. É igual que o tema das bicifactorías, pero como vamos dicir que non se poña unha bicifactoría? Pero non me apoñas na Cao Vilano. Oye, non habrá, hai 1400 kilómetros, non a podes facer un kilómetro máis alá, un poquinho máis para dentro. É o caso dos Muiños de Vento. Pero como se permite pôr encima das turbeiras as únicas? O que pasa, que isto non sei se con tantas cousas o dixen, aquí non se valora para nada o medio natural. O sea, só se valora aquilo que dá diñeiro xa. E esta política está levando a Galicia de hai que explotar ao máximo todo. Pero todo. Habrá, tamén terá valor per se a natureza. Simplemente polo feito de poder vela. Porque acaso non o disfrute, acaso eso non ten valor. A calidade de vida da xente non ten valor. Pero para esta xente non. Entón, claro, unha cantera. E para xente que vive ali tampouco. Eso é certo. Pero eu creo que ante eso está claro que hai que facer un plan. Digo, bueno, aquí sí e aquí non. Porque ahora, claro, ahora como pechas unha canteira con 80 traballadores? Advirto unha cousa. Pechar os hosteleiros de Ferrol son 1500, O que habrá que buscar son alternativas. Ninguén chorou aí porque se pecharan todos que foron, bueno, foron prejubilados. Bueno, en moitos casos na zona de Bazán, na zona de Estado. Pues creo que son moitos miles, E en cambio aquí, pero claro, unha vez que se pon en marcha unha dinámica é tremendamente difícil parar. Que a mellor está aí a táctica. A táctica é deixar que se poña en marcha unha canteira e despois, claro, e agora como la cerramos? E agora que facemos? E é certo, a ver que está aberta, pero digamos, xa que destruímos o Pía Paxal, que o destruímos, pois agora o que temos que facer é dicir, bueno, pois sigamos aproveitando eso, sigamos aproveitando Casallos, porque senón enchemos isto de cáteres, Hombre, algún me pode dicir, bueno, tamén a Médula, xo dicía antes, era unha canteira. Pero claro, a capacidade destructiva que tiñan os romanos non é a capacidade destructiva que temos ahora os humanos, Que en un día destruímos máis que todos os romanos xuntos, Mira, seguindo co tema da acuicultura, é que non só hai un parque, sino hai que programar os 21 en toda Galicia. Non, xa. Que van desde Santa María de Olla, onde se vai a colocar un dos máis grandes, ata Ribadeo. Pero o problema é que se ledes o Plan Hidroeixo, eu creo que, incluso creo que deben de estar estes foros paíso, non? Os que sodes científicos, creo que un dos temas onde había que traballar era na situación legal, porque, lóxicamente, debaixo deses plans de crear os 21 parques de acuicultura, resulta que sempre era unha lei de supramunicipalidade, de interés para Galicia e de expropiación forzosa sin indemnización. E, evidentemente, hai que mirar quen está detrás de todo iso, porque sería hasta lógico poñelos sempre cando, como tú decías, revertida en beneficio dos habitantes das zonas donde se sitúan e que foran copartícipes ou partícipes nos beneficios que eso conllevaría. Pero é que destruímos unha zona a uns habitantes cuyos beneficios económicos van para outros lados. É dicir, eu creo que os intelectuais había que pedir un pouco que cando salen estas leixes non só nos temas, digamos, alleos de construcción do parque, sino precisamente enfrontarse contra a lei que o determina. Porque, claro, dixe que é legal e dixe que faz. Porque tú dixe que a canteira é ilegal. Pero isto vais a facer por vía legal nunha lei que se vai a aprobar no Parlamento de Galicia. Sí, eu bueno,
Cuando tengo un tema, como trabajamos na costa, pois hubo xente que nos pediu consello, apoio, o que pasa que teño que dicir que nos fai casi un ano un grupo de 5 profesores universitarios elaboramos un manifesto que dicía outra política ambiental é posible en Galicia, que non se nos publicou nin en Galicia, nin en Madrid, ata que finalmente a publicou Kerkus, a revista ecologista, e agora acaba de publicar en galego Zarna, a revista de ADEC. Neso dicíamos precisamente que había que cambiar totalmente a política ambiental en Galicia, que non só que a política de piscifactora do que é cultivos mariños, a política forestal, que a política do tema da agua, a lo mejor debe cambiar prácticamente a lo mejor todo. Dentro do tema das piscifactorías, o que pasa é que se lle vai engañando a xente, porque outra que van facer é na zona de Moreira, preto de Muxía, e ali, bueno, primeiro non se lle paga prácticamente nada porque son terreos a monte e o que se lle vende é que van a traballar 400 persoas. Cando o que di eso, e en este caso creo que era o alcalde da zona, sabía que mentía porque creo que en todas as piscifactorías de Galicia non traballa 400 persoas. Na de Cabo Vilán, díxose, e iso está escrito nunha revista, o alcalde de Camariñas, que ao rematar a piscifactoría iban a traballar 30 persoas, e ao pouco rato outras 30, total 60. Cando a periodista preguntou, cantas persoas traballan aí? A mí dixeron isto, non, traballan 15. Entón, vaise con mentiras, vaise, eu non sei se legal ou ilegalmente, porque realmente, claro, eu decía, e como costa non intervén? Pasa que a fan fora do que é do vino de costas. Porque eu, a mí o que me sorprendía era que si como costa lle permitía facer unha construcción a beira a cada un do mar, pero fana fora do que é o dominio marítimo terrestre. Si hai permiso municipal, hai permiso por parte da Xunta, o de industria, fácil fan a piscifactorías. Entón, había que, non sei se hai un problema legal hoxe, eu non entendo de leis, non? Pero eu creo que no caso de Vilano, por exemplo, o Cabo Vilano é monumento natural. Já lle fai moitos anos. E pese a todo lle fixeron a piscifactoría lá. Sí, é un proxecto que vin, hai un colega noso que é un xeógrafo, e dice que, por exemplo, Santa María de Oia está moi degradado porque a roca está moi, moi deteriorada. Fíxate ti con que sistemas medioambientais traballamos. No, pero ao declarar municipalidade, supramunicipalidade, resulta que vai por encima dos plans de... Claro. De todos os plans que teña o municipio sobre os espacios, porque se declara de municipalidade de interés gallego e, como acabo de decir, expropiación sin indemnización. No, aí é outra cousa que nós tamén significábamos como grupo, era o tema do papel que en isto está facendo o Consello Galego de Medio Ambiente, que está dando visto bo a todo. Dá visto bo a autopista, a unha autopista, dá visto bo a piscifactoría, eu non sei cal é o papel que cumple, non? Porque realmente hai zonas que se ven afectadas, non? Claramente afectadas. E aquí se ven afectadas, no caso concreto do que é Touriñán, claro, ves afectado non a dinámica litoral, porque insisto que está fora do que é a línea litoral. A meu modo de ver, se ve afectado o que é a paisaxe. En Cataluña, aí acaban de nomear, que é un xeógrafo, por certo, unha dirección xeral da paisaxe. En Cataluña sempre houve moita tradición do tema do estudo da paisaxe. Pero aquí, se a paisaxe estuvera protegida, nunca se permitiría construir na zona de Cao Milán, na zona de Santa María de Oia, que é unha zona que a máis é curioso, porque non sei en que sitio a queren meter en Oia. Non sei se a queren meter no que había xa unha bella piscifactoría. Por ali, ali, entre eso e o Bayona, entre a Santa María de Oia e o... Que aí xa había unha antiga piscifactoría, sí. Que, por certo, na limpieza do Prestige, fixeron cada defeita terrible, non? Porque meteron unhas pistas, destruíron todo o sistema de coídos, sí. Na zona precisamente que está ao sur desa antiga piscifactoría. Entón, aí o problema está de que maneira se podía que ao tema de piscifactoría se fixeran, ou xa hai técnicas para facelas, a unha certa distancia, que se pudera minimizar, que se pudera... Pero non sei, eu a mí, cando me dixeron iso, 21, era que... Hai que, non sei se sabes unha cousa, en Asturias non lles permitir. Xa, xa. Pero esta é a política ambiental.
que despois, con moita publicidade, se di que, bueno, o que demostra a política ambiental é, o sea, unha mostra da política ambiental, non sei se te lembras de unha publicidade que xa de Galicia, que aparecía un eucaliptal. Sí. Aparecía unha casinha sí. rodeada de un campo, de unha plantación de eucaliptos. Hai un colega meu, Javier Guitián, que é creativo de botánica, se vira un antigo na voz, dicindo que é maravilloso, porque está de un coado aí, xa deixa paisaxe non galego, sino australiano. Eso xa indica, non teñen conciencia do tema, non hai conciencia do tema ambiental. Pero eu creo que non hai conciencia tampouco política, porque eu hasta agora non escoltei a ninguén, e digo a ningún partido político que se manifeste respecto ao porto exterior da Coruña. Cando se está facendo un porto exterior en Ferrol, tremendamente impactante. Nin sei de ningún partido que se manifestara de o parque que se quere montar nos montes de Grión en riba dun campo de Mauas en Ferrol. Estamos, de novo, co tema de que primeiro é la peseta, la pela, e despois o demais. O medio ambiente é secundario. Porque, insisto, o porto exterior da Coruña, se está en Sao de Ferrol, e había un proxecto outro máis, en Ares, O sea, tres. Igual que o tema dos parques empresariales. En cada vila, en cada concello, un. Pero realmente fa falta todo. Boas tardes. No meu caso dos Oscos, gostaríame que valorara o que se está facendo ali, porque me pareceu entrever unha actitude positiva cara a este caso. Pero, de todos os xeitos, a mí queda un pouco a impresión de que, e eu vexo un pouco por ali, por Asturias, aquelas zonas que máis quedaron en risco de quedar totalmente desertificadas a nivel humano, se están repobando moitas veces, sobre todo, bueno, gracias aos sustentas por súa xa demais idade que non se van mover dali para nada, e despois xente nova, incluso xente de Madrid ou de... Bueno, preferentemente de Madrid, pero podría ser Barcelona ou Sevilla tamén se estuveran máis perto. Xente que vende fora, que invirte ali con ganas de recuperar un ambiente natural, porque están fartos de cidades grandes, como Madrid, e eu queda a impresión de que en Galicia iso de momento inviable, máis que nada por unha razón obvia. É dicir, que de momento, quen domina a nivel de persoas concretas que están ali e votan, son persoas que seguen odiando e que, mentre que esas persoas non teñen a capacidade de abandonar de vez esas zonas, salvo contados casos, e que despois poidan ir outras persoas con ganas de recuperar aquilo e facelo seu, eu, sinto, é unha posición escéptica, pero penso que o problema está aí. Simplemente, bueno, era o comentario e a valoración que fai do que se está facendo nos Oscos. Gracias. Bueno, de outros Oscos, o que se coñezo é, primeiro, que se crea a partir de que de toda unha serie de recursos etnográficos, creas unha marca, sobre todo o tema de Teixó, Estaramundi e demais, e eso, bueno, está, por lo menos, non coñezo tener a fondo o tema, pero dá a impresión de que algo revitaliza a zona, e cando vai ali, ve que hai unha certa mobilidade, que non se ve, por exemplo, cando un vai a Courel, pensa que se rehabilitou se ceda, ou que non hai cando un vai a Ancares, pensa que se gastou bastante dinheiro en Piornedo. Eu creo que aí, para atraer a xente, primeiro, hai que cambiar o tipo de non se pode vender ese tipo de turismo, como se fora de sobre playas. Eso é un ecoturismo, un turismo de baixa intensidade, de zonas de protección, ten que ir dedicado a outro tipo de xente, outro tipo de persoas que gusten de, pois o que son, marchar, coñecer a natureza, de pescar, o que seja, non? E entón, bueno, en pôr en valor o que era, por exemplo, as antiguas fraguas, os antigos mazos, eu creo que foi unha idea interesante. Non é que Taramundi sea un exemplo de urbanismo, creo que non. Pero sí que a idea de aproveitar os recursos e que eu creo que é importante. Eu estou vendo, por exemplo, que no caso do Rosal, no caso do Folón, pois é moita xente que está indo ao Folón para ver os muiños, o que pasa que todo plan que queda revitalizar unha zona ten que facerse un plan de uso, de xestión e de divulgación. O sea, o que é a única maneira, e que despois calle unhas paquetes, non? Que si, que problema temos, por exemplo, Ancares, que é a zona mellor máis visitada, a zona de Piornedo, que un chega ali, que non coñece aquilo, que vai andando hasta Tres Obispos, e vai andando hasta Porto Ancares, e
Cadalí, se pode ver todo o tema dos cortines, se pode ver todo o tema das, do que sería o sistema de como se chama isto, dos bosques nacidos, se podría ver o que era a antiga explotación de madeira, se pode facer pois, senderismo atravesando de Galicia para León, se pode, aí se pode aproveitar para ver o chamemos de turismo científico de pois, as pegadas, os restos de antigos glaciares, de antigos procesos fríos, hai toda unha gama de cousas que está sin explotar. E no caso do Courel, quen fala, por exemplo, si, sí, Courel fala, bueno, en relación ao Courel, pues, está o tema dos outros, está o tema de Castrexo, está o tema das ferrerías, está o tema de, do que son as devesas, está, en de que alguna mellor non inventala para que ninguén vaya a masacrarla sistemáticamente, porque, claro, o problema está que cando un ten un recurso, aquí en Galicia tenéis que hacer unha pista, non sei sabes que, por exemplo, na Robeira, a idea que tiñan era, algún alcalde quería facer unha pista que chegara a Fontes, na Corobamos, o sea, a xente que vai ten que ir andando, entonces veñen coa moto de sempre, no, é que sou unha persona maior, vamos, é hora, ainda sigo subindo picos, pero sei que a partir de certos anos non podo subir, cada edade ten as súas cousas, por unha persoa, en tal caso, leva un burro, pero non fagas unha pista para, que máis, a persona que a mellor quer ir, vai ir a pé, se non, non vai. Entón digo que hai que facer un plan de uso de gestión para realmente potenciar esas certas zonas. O que pasa é que cando se ponen marcha os líderes e os prodres, dicen, vamos a hacer iniciativas. E ao final, as iniciativas que van a facer unha casa de turismo rural. Vale, bien. Que en algúns casos, me temo que de turismo de rural moito, de turismo pouco. Porque sempre tiña overbooking, sempre estaba ocupada. E se estaba sempre ocupada, sin que ninguén vira ninguén por ali, era unha maneira moi, moi bonita de rehabilitar unha casa, gratis. E iso creo que pasou máis dunha vez. Non teño provas, pero polo que oigo, parece que sí. Entón, a única maneira é iso. Por exemplo, eu que sei, hai moitos lugares de Galicia que se podían vender no bo sentido da palabra como área de interés, porque a xente ao final vai. Pero claro, ten que haber unha, aparte do que é unha infraestructura hosteleira, ten que haber outro tipo de infraestructura, non? Que chegue unha persoa ali, que haya que acompañe, que lle... E iso é onde se pode meter a xente nova do lugar, que en moitos casos está no paro, porque foi a estudiar, a veces foi a facer alguna cousa ou a que non acabou os estudios, e é unha maneira de poderlo meter. Que se podía facer? En algúns lugares, facer curso de formación, que lle das un mínimo de formación